Ola, chamo Ángel Castro Nolle e hoxe imos a falar dun libro chamado Amenaza na Antártida, de Ramón Caridi. Ramón Caridi naceu no 1957 en San Cristóbal de Cee. É escritor mestre. Escribiu moitos libros como Peligro Vegetal, As viaxes de Rookie e Amenaza na Antártida. Hoxe vamos a falar do libro da Amenaza na Antártida, de dous rapaces orfos un día decatáronse que había peixes mortos e investigaron sobre os peixes. Encontraron unha cova con robots que tiñan unha cá no seu centro e un día nunha película viron o mesmo sello que tiña un home ese mesmo anillo, a súa cá no seu centro. O meu persoaxe favorito é Sai, porque é moi divertido, amable, protexeu moito a súa irmán é o meu persoaxe favorito porque é moi amable. A min este libro gustoume moito porque a min gustan as aventuras, así que eu recomendo lelo.